E aquí, despois de tantos anos observando o que pasaba, que a día de hoxe, que invento, que novedad te chocou máis ou te sorprendeu así? Mentres estabas aquí, quero decir. Bueno, sorprender como así de repente unha cousa que causase admiración non había. Pois non, claro, eu desde que marchei daqui, claro, eu cando marchei daqui, a carretera non había aquí. Había Armisende, pero aquí non había carretera ainda, non chegara aquí. Nin a luz, nin a auga corrente, o sea, agua en casa. O sea, que os inventos ainda non chegaran, nin a radio, nin a tele. Bueno, a radio igual xa sí. Radio quizás sí, con pilas. Con pilas. Cando eu marchei, ainda axudei a facer algún buraco para os postes que iban a pôr a luz. Pero despois vin de vacacións. Cando vin de vacacións a primeira vez, ainda non había luz. Alá polos anos 60. Xa puseran algo tendido e tal, pero iban moi despacio. E non había luz ainda. Era o transformador aí abaixo na Santa Catalina. Sí. E viña a Armisende, chegaba a Armisende, e aí era repartido para a Teixeira, para Armisende e para aquí. E era unha luz pobre, unha luz. E ese transformador que había aí, pois, era para tres ramos que... Sin embargo, en Armisende xa tiñan ou tuveran algo de luz da presa. Sí, pois eran a preles así, a presa. Pero ainda máis pobre se cuadra. Era, sí, moi pobre. E solo para Armisende.